Medidas concretas previstas por o Goberno galego para evitar a perda de empregos nas empresas do Grupo Traxa en Galicia. Para formular a pregunta, ten a palabra o señor Pajardo. Bueno, a verdade é que o Partido Popular lixou un mal día para decirse aquí que somos garantes do emprego en Galicia e tamén da legalidade, precisamente agora cando temos a noticia do procesamento, da confirmación do procesamento dunha nova deputada do Partido Popular. Como sigan así, non vai quedar xente nas listas entre imputacións e renuncias. E digo que elixiron un mal momento, vostedes, elixiron un mal momento para falar de defensa do emprego, porque fan bandeira na defensa de 60 postos de traballo en Reganosa, pero van a liquidar 160 postos de traballo no Grupo Traxa en Galicia e no conxunto do Estado 1.336 postos de traballo. Por tanto, esa é a nosa pregunta. Se vostedes defenden o emprego, como é posible que o Partido Popular non faga nada para evitar esta destrución de emprego nunha empresa pública, sobre todo cando ten lugar a razón dun ERE presentado no 2012 por causas económicas que foi tumbado polo Tribunal Superior e agora o Tribunal Supremo ratifica que sí se pode executar ese ERE. Por tanto, se no 2012 había causas económicas que decían que Traxa tiña que reducir plantilla, se foi capaz de aguantar a todo día de hoxe mellorando as súas condicións e a súa situación e, polo tanto, superado xa esa situación, como vostedes defenden que en Galicia se vayan a perder 160 postos de traballo? E, ademais, como se compatibiliza esta decisión política nunha empresa pública de despedir traballadores coa suposta recuperación económica de vostedes alardean? Se xa saímos da crisis e estamos nunha situación económica que, segundo vostedes, é brillante, como se pode consentir que unha empresa pública que, insisto, ten recoñecido mellorar a súa situación con respecto a 2012, cando presentou o ERE, vai a despedir a 160 traballadores. Todo eso nunha empresa pública que en moitos casos é utilizada como un centro de colocación do Partido Popular nos seus altos cargos, porque temos que recordar que mentre van a despedir a 160 persoas en Galicia, manteñen salarios de máis de 150 no conxunto do Estado que cobran máis que o señor Rajoy, salarios de cargos políticos do Partido Popular. Na mentre van a despedir a máis de 160 persoas en Galicia, tamén manteñen unha situación para os seus altos cargos que é o coñecido chupito, que é unha especie de compensación pola execución das obras que reciben por encima do seu salario, ou manteñen, por exemplo, para unha parte importante da plantilla, sobre todo os directivos, a utilización de coches de empresa para as súas tarefas particulares. Polo tanto, nos que vostedes acaban de decir aquí que defenden o emprego neste país, lle preguntamos que vai a facer a Xunta de Galicia para evitar esos despedimentos en Galicia e no conxunto do Estado, sabendo que unha empresa pública da que, ademais, a Xunta de Galicia forma parte da súa dirección, porque forma parte do seu accionariado, ten parte do accionariado desta empresa pública. Por lo tanto, vostedes teñen corresponsabilidade nesta decisión. Que van a facer deso, sobre todo tamén, cando vostede podía darme o dato exacto de canto adebeda a Xunta de Galicia ao Grupo Traxa, porque ao mellor teríamos unha fórmula para evitar eses despedimentos. Se teñen compromiso con o emprego, lle pedimos hoxe aquí que nos digan que van a facer para evitar que 160 familias sufran o despedimento neste país. Máis nada, moitas gracias.